simbolizar un país? Como? Que se pensas que unha persoa pode simbolizar un país. Non sei, pode ser. Mellor vimos máis tarde. Cando nos atendas. A ver, iniciales dos países. É que hoxe, en clase, a profesora explicounos unha persoa célebre, como un escritor, por exemplo, pode simbolizar un país. Pero nós temos dúbidas de se unha persoa pode simbolizar un pobo inteiro. Claro, pero tamén penso que hai persoas importantes, como artistas, científicos, que levan a cabo grandes obras. Entón, son recordados en todo o mundo. Como Rosalía de Castro ou Marie Curie. Sí, pero tamén penso que todas as persoas somos importantes, porque sen ter en conta as cousas pequenas que a xente fai cada día, non se pode entender a vida dun país. É dicir, co feito de que haxa personaxes históricos non quita que sexa importante o que fan as persoas comuns. Porque o que fai a xente común é a expresión do pobo, ou sexa, do país. Claro, non estades de acordo? Sí, era o que pensábamos nós. Grazas. Rematastes o que tiñades que facer? Quédanos unha cousa. Pero necesitamos axuda. É importante é que teño que rematar este proxecto. Pero imos cear xuntos. Xa veremos, veña, contádeme, que estou ata arriba e xa me saen os datos polas orellas. De que se trata? É que temos que facer un traballo sobre narración oral tradicional. A profe mándanos que recollamos contos dos que se contaban antes. Non hai problema, buscamos en Google e seguro que aparece un montón. Mamá, iso é trampa. Como que trampa? Teñen que ser narracións de familiares, das que se contaban na casa de cada un. Ti sabes algún conto? Eu? Teranche contado, non? O avó non facía outra cousa, pero non me lembro. Como non te vas lembrar? O avó pasaba toda a vida a falar dos tempos de María Castaña, pero eu non pensades que lle atendía moito, e desde que está na residencia de anciáns... É porque non o imos visitar. Iso, hai séculos que non imos. É que só chegar unha hora, logo outra de volta... Mamá, eu quero ver o avó. Eu. Pero por que se vos meteu iso na cabeza? Para un fin de semana que temos libre... Mamá, por favor, gustanos este traballo, queremos facelo ben. Te apetece nos ver o avó? A ti non che apetece? Pois, a verdade é que sí, está ben, iremos visitar o avó. Viva! Viñamos ver ao señor Manuel Carballo Souto. Manuel Carballo Souto, un minuto, por favor. Sí, aquí está, cuarto 39. Grazas. Un momento. Que foi? Teño aquí un aviso da doutora Salgado, a médica que o atende. Que pasa? Está doente? Non, está ben, pero a doutora deixou orde de avisara se viñan ver o señor Carballo. Poden esperar a que a chame? Sí, claro. Doutora Salgado, pase por recepción. Doutora Salgado, pase por recepción. Bos días, viña ver o señor Carballo. Sí, é o meu pai, e estes son os seus netos. Pasoulle algo? Non, o seu pai está ben. Tranquila. Entón, por que quería falar connosco? Era só para avisala de que últimamente a súa enfermidade foi a peor. Coitado, aboiño. A ver se fomos chegar tarde demais. Sí, xa ten esa enfermidade dende hai moito tempo. E desde que morreu a miña nai foi a peor. Ten días mellores e días peores. Espero que hoxe teña un deses días bons. Oxalá, aos meus fillos facíalles moita ilusión falar con el e que el lles pudera contar algún dos seus contos. É verdade que sabe moitos. Cando os conta parece outro, como se a enfermidade desaparecese. Pero veñan comigo, que os acompaño até o seu cuarto, por aquí. Hola, papá. Hola.
acompañado. Iso sí. E que tratan de ben? Que? As persoas que te coidan. Buah, dame moito choro. Entón, Hoxe mandaron facer un barco. un barco. Como cho digo. E onde está? Aquí, mira. Quedouche moi bonito. Eu aplico, porque se cadra pola tarde, mándame facer unha casa ou dúas. E teño que ir sacando o chollo. Papá, coñeces a estes dous nenos? Pois, pareceme que me queren soar as súas caras. Son os de... A ver, como se chaman? Non me lembro agora. Pois estes son os teus netos. Este é Manuel, o teu neto. Manuel son eu! E el tamén, que lle puxemos o teu nome. Hola, avó. Hola, avó. E esta é Uxía, a tua neta. Que tal, avó? Ben, grazas. E lembras os anos que teñen? Pois agora mesmo Teñen 11 anos. están feitos uns mozos. E ti, avó, cantos anos tes? Eu? Sí, non lembras cantos anos tes? Pois agora mesmo 40 e pico, non? 40 e pico. Mais ou menos. Estes son os que teño eu, ti andas polos 90. 90! Carallo! Entón son un vello. Non, home, non. Estás feito un rapaz, abuiño. Avó, non hai que che bote máis de 25. 25, que vos pillaron. Papá, os teus netos querían falar contigo. E logo? É que queremos que nos axudes nun traballo do cole. Pois non sei se saberei. Temos que recoller contos dos que se contaban antes. E ti, sei que sabes unha chea deles. Contos? Sabía algo, non sabía. Contabádenos todos os días na casa, non si? Sobre todo as tardes de inverno, cando nos estábamos todos na lareira, os contos ían e viñan, voaban. Ti sabes e podías contarnos un agora? Si, abuiño, contanos un conto. Pois xa que mo pedides vos, deixadme que pense unha amiga. Xa me veo a cabeza. Trata dun rapaz moi espellido chamado Xan, que tivo que ir ao servizo militar. Na miña xuventude, os rapaces, pouco máis que a vos, que tiñan que deixar a casa durante un ano máis e ir a aprender a guerra cos militares. Algo diso xa nos contaron no cole. Ahora só vai quen quere, e tamén poden ir as mulleres. As mulleres? Que cousas, como che mudou o mundo. En fin, alá vos vai o conto de Xan Soldado. Bueno, era un día de calor. Xan Soldado esperaba licenciarse, é dicir, deixar o exército e poder marchar para a súa casa. E xa veredes o que lle pasou. Compañía, alto! Ai, que porrazo de ver! Ai, eu estou peor que ti! Penso que partí un oso! Ai, eu partí varios osos! Ai, eu partí máis osos que ti! Ai, pois eu, ademais dos osos, tamén partí no Estocolmo e comí onde... Digo, no rancho. Que Santa Bárbara me vaya. Que faría eu para que me desen esta banda de inútiles? Sodes os peores soldados do mundo. Fora! Idevos todos inmediatamente da miña vista. Xa, ti que fuches o único que non caíches, tes o permiso de ir á cantina a tomar un bocadillo. Hasta no... Ahora me se sente, pero se lle parece ben, en vez de un bocado vou pedir un xalo de amorodo, que teña antollo. Ai, sarxento Papavento, temos un grave problema logístico. E que xa o mellor soldado da compañía está a piques de se licenciar. E xusto agora que chegan as maniobras de verán, que son as que máis lle gustan ao alto mando. É certo, meu capitán, as manobras de verán son as preferidas do alto mando, e sobre todo cando gozan dun refresco
é un xeado e Xan é o único que sabe correr sen tropezar co seu fusil. Hai que conseguir que se quede algún tempo máis, porque senón vostede máis eu imos estar desgradados. Pelar patacas, fa o que sexa, o que sexa! Xan, preséntese inmediatamente ata min. Ahora, meu sarxento, ahora, meu sarxento, que se lle ofrece agora? Sei que te van licenciar hoxe, pois iso non pode ser. Podías quedar uns anos máis na tropa, uns 3, por exemplo, e poderías chegar a ser soldado segundo. Non che gustaría? É que está o mundo cheo de guerras, e a verdade é que non me gustaría nadiña ter que estar a matar a xente polo camiño. Pois entón, non amoles máis e colle estes 3 pan de cea e lárgate inmediatamente, que te levo demo. Ía moi contento xa, pronto á súa casa. De camiño viron pasar Deus e San Pedro, que andaban de visita polo mundo, e quixeron poñer a prova. Pero a veces as probas non saen como se pensan. San Pedro, olha que ven por aí. É Xan, o soldado, que volta para a súa casa despois de licenciarse. E trae 3 pans de cea debaixo do brazo. Vai onde ele, disfrázate de mendigo e pídelle un pan. A ver se che dá. Vale, como vostede diga, inde por riba e deixarme sen vacación, encárgame máis traballos. Ai, que famiña estou a pasar. Se me puideses dar algo para encher a miña barriguiña. Pois precisamente traigo aquí 3 pans de cea que me acaban de dar, pero a mí chegame con 2, toma un. Deus yo pague, ou será San Pedro? Ben, non sei, un dos 2, graciñas, mozo. E ben, deuche. Sí, aquí está. E que boa pinta ben. Que ben, que hoxe non almorcei. Che, deixa de trasnadas e pídelle outro, a ver se che dá. Oh, e segue na mesma, sin intención de repartir. Son un pobre velliño que nin folgos ten para pedir. Se me puidese dar algo para encher a miña barriguiña. Pois traía 3 pans de cea e xa lle digo un a outro pobre, que, por certo, parecíase moito a ti. Non, Pero, da igual. da igual, toma un. Deus cho pague, ou será San Pedro. Un dos 2 valerá, recibirá o seu premio. Deuche. Como non ia dar? Aquí está. Pois anda, non perdas máis tempo. Volve correndo e pídelle o último, a ver se tamén che dá. Oxe, teme de criado. Ai, que mal estou. Se me puideses dar algo. Pois traía 3 pans de cea e xa lle din 2 a outros 2 esmolanzas, que, por certo, parecíanse a ti. Ti non terás un par de irmáns ou? Non, que vou ter? Eu son o fillo único. Ai, que mal estou. Dame algo, por favor, que morro. Pois toma o que queda. Eu xa me arranxarei, xa buscarei algo para comer. Deus yo pague, ou será San Pedro. Un dos 2 valerá. Has de levar un premio. Aquí está, agora repartir. Non é? Cala a boca, que estou impresionado. Este Xan eche ben bo rapaz. Vayamos onde ele. Hola, rapaz, sabes quen son eu? Non sei, pero non serás un destes que anda a pedir polo camiño, e xa me quedei sen ningún dos que levaba. Pois eu son Deus e este é San Pedro e vimos che dar unha recompensa por seres tan generoso. Pide o que queiras. Pídelle o ceo, home, pídelle o ceo, non sexas parvo. O ceo xa terei tempo de o gañar. Pois xa sei, que é unha cadeira que quen se sente nela non se poda levantar sen que eu o diga. Un saco que quen meta a mão nel non o poda sacar sen
sin que eu o desexe. E por último, unha figueira que quen suba por ela non te baixado ata que eu o diga. Pois, que desexos tan raros, pero se iso queres, iso terás. E mira que lle dixo que lle pidieras ao ceo. Señor, non lle quedará un anaquiño de pan, é que teño furadiño no estómago. Está calado, e tira, que ainda temos moito mundo que inspeccionar.